Primeiro poñente a Santiago del Valle Chousa. Santiago del Valle é nacido en Lugo, é doutor en Ciencias da Comunicación pola Universidade Complutense de Madrid, é licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, graduado universitario en Profesorado de Ciencias Humanas pola Universidade de Santiago, cursou tamén estudios de Arquitectura na Escola de Arquitectura da Universidade Complutense de Madrid e na Universidade da Coruña. A súa experiencia profesional ben vencellada fundamentalmente ao mundo da prensa. Foi profesor colaborador da Universidade Complutense no Departamento de Xornalismo, foi corresponsal da Axencia EFE na Coruña dende os 79 ata o 87, foi enviado especial de EFE no Brasil, en Francia, en Inglaterra, Holanda, foi corresponsal de Cambio 16, que foi unha revista de referencia neste país, en Galicia, dende 83 a 88, foi corresponsal da Televisión Española, tamén redactor dos servicios informativos da Televisión de Galicia, director regional da cadena Onda Cero en Galicia, director da emisora de Onda Cero Radio na Coruña e Santiago. Como xornalista da televisión realizou numerosos documentarios de diversas temáticas, con especial atención ao documental histórico. Tamén foi membro do Comité Executivo Mundial da Federación Internacional de Periodistas dende o 94 hasta o 99. Pero hoxe non ven a falar da súa faceta de xornalista, senón de investigador e historiador, sobre todo polas súas investigacións ao redor de Vilcabamba, da que non vou falar eu, porque, entre outras cousas, non sei, e el vai nos facer un achegamento bastante interesante. Dirixiu, en todo caso, 16 expedicións de investigación e exploración arqueolóxica ao distrito peruano de Vilcabamba, dende o ano 97 ata a actualidade, en colaboración con diferentes arqueólogos peruanos, historiadores, expertos en Perú e en historia de Perú e de España. No 2001 a investigación foi financiada por Discovery Channel, contou con distintos patrocinios ao longo destes anos, que tamén non sei se falará das dificultades moitas veces de financiar este tipo de iniciativas. Participou en moitos foros académicos, científicos e congresos e xornadas organizadas por diferentes universidades, en Lima ou en diferentes zonas de Perú. Ten publicado un libro que, se alguén lle interesa, tamén está aí á venta, e nesta obra recolle, eu creo que toda a túa investigación, polo menos hasta este momento, que é Vilcabamba, el refugio sagrado de los incas. Tamén ten publicado El misterio de Vilcabamba e é autor de diferentes documentais e outros materiais bibliográficos. Poderíamos seguir falando moito máis do seu currículum e da súa actividade exploratoria, pero que é mellor que el para contarnos este proxecto. Así que, moitas grazas por asistir a estas xornadas e quedaste. Moitas gracias, Rafael, moitas gracias á Sociedade de Arqueoloxía de Galicia e a todos vos por estar aquí. Mencionou Rafael esta circunstancia dunha persoa como min. Todos temos unha vida moi variada, con estudios, por un lado, de historia, práctica profesional como xornalista e agora a dedicación principal a unha exploración e investigación histórica. Ese cambio empezou a partir de aquí. Este libro, A suma e narración dos incas, foi un grandísimo descubrimento que se producía no ano 1992. Está editado por Polifemo. E Carmen Martín Rubio é unha investigadora madrileña que atopou en un arquivo da Fundación Bartolomé March en Palma de Mallorca o que faltaba da crónica de Juan de Betanzos. O que faltaba é porque era coñecido do século XIX a primeira parte desta crónica, que é onde conta a historia dos incas, pero a segunda parte, que é apaixonante, perderase. Ela atopouna. Entón resulta que esta
Esta crónica interesantísima aportou visións novas porque Xoán de Betanzos, de que non sabemos realmente onde naceu, porque o nome era Juan Díaz de Betanzos. Díaz de Betanzos era un apelido bastardo do linaxe dos Andrade, é dicir, que o seu origen está en Betanzos, está claro, pero o seu nacemento, como el naceu antes do Concilio de Trento, que foi o que impuso a obrigatoriedade dos libros de bautismo, non sabemos realmente onde naceu, pero a orixe galega está clara. Xoán de Betanzos foi o primeiro español que aprendeu quechua. Casou cunha princesa inca, Cuxire Mayoyo, que fora a muller principal de Atahualpa, e despois foi muller de Pizarro. Entón, eu traballaba na televisión española naquel tempo, cando vin esa noticia do descubrimento, atreume tanto a historia, e que organicei cun compañeiro, fixemos 2 viaxes para facer un documental independente sobre Xoán de Betanzos. Esta crónica de Xoán de Betanzos remata cando el parte como negociador cos incas de Vilcabamba. Eu non sabía nada de Vilcabamba. E a partir de aí empecé a interesarme moito. Chegar a Perú, descubrir aquelas paisaxes, aquela historia, e dicir que era Vilcabamba. Bueno, pois Vilcabamba é un territorio que se estende ao oeste de Machu Picchu. É un territorio que podedes ver aí, que a parte vermella representa o que supera os 4.000 metros, a parte blanca representa o que supera os 4.500. E aquí, neste extremo, estaría Machu Picchu, aquí Machu Picchu, e aquí, neste extremo, na distancia de 100 kilómetros, está o río Apurímac e Ayacucho. Ben, este lugar tuvo unha importancia grandísima na historia. Recordemos, saibamos que cando Pizarro capturou Atahualpa no 1532 e executaron no 1533, foi unha xogada política para aliarse cos enemigos de Atahualpa dentro do imperio. Era un imperio que tiña, como todos, moitas contradicións. Entón, el nomeou a un fillo do Inca lexítimo que fora executado por de Atahualpa, fillo de Manco Inca, que se chamaba, fillo de Huáscar, que se chamaba Manco Inca. Entón, Manco Inca recibiu a borla imperial, a Mascaipacha, de más de Pizarro, pero non pensaban darlle todo o poder, mesmo o maltrataron. Entón, no 1536, Manco Inca fuxiu de Cusco, os españois controlaban o territorio, ou polo menos os lugares principais do territorio, e produciuse esta situación. Unha gran rebelión, os españois pasaron a situación moi apurada porque estuveron rodeados durante moitos meses en Cusco e tamén en Lima, incluso non se podían comunicar, pero finalmente conseguiron vencer, e Manco Inca retirouse hacia Vilcabamba. Naquel momento, para os españois, Vilcabamba non era nada máis que un lugar montañoso que estaba ali relativamente cerca de Cusco e bastante inaccesible. Hoxe sabemos que tiña unha razón ir a Vilcabamba, que Vilcabamba era un espacio sagrado. É dicir, cando Manco Inca se retira a Vilcabamba, non é simplemente porque vai a ese conxunto de montañas, que é unha fortaleza natural, é tamén porque vai a un espacio sagrado que lle vai permitir manter a bandeira da rebelión. Aí vedes, Vilcabamba está representado cun rectángulo vermello. Como vedes, está moi cerca de Cusco. Esas eran as liñas ao que chegou a expansión do Imperio Inca, que foi rapidísimo. O Imperio Inca creceu prácticamente en 100 anos. Pasou de ser un pobo no val de Guatanay, que é onde está agora Cusco, a conseguir esta tremenda expansión. De que maneira? Pois xogando como fixeron tamén os romanos, que propoñendo distintos povos, ou te sometes e te integras nas leis do imperio ou te machacamos. E desta forma, xogando entre a guerra e a negociación, chegou esta expansión tan grande. Falábamos dunha contradición entre o Imperio Inca, que é o que xogou Pizarro, o que lle permitiu esa conquista tan rápida, pero tamén apareceron contradicións entre os conquistadores, principalmente entre os partidarios de
de Pizarro, a familia Pizarro e a súa xente máis próxima, e os partidarios de Almagro que se sentían marxinados. E aquí veu esta guerra civil entre os Pizarro e Almagro, que acabou que a execución, que a derrota de Almagro por Gonzalo Pizarro, a súa execución, e pouco despois o asesinato de Pizarro por partidarios de Almagro. Un asesinato no que interveu un home moi peculiar, que é Diego Méndez. Pero ao mesmo tempo empeza a plantexarse outra contradición, que é a contradición entre os conquistadores e a coroa, os intereses dos conquistadores que chegaban ali con concesións propias dunha visión máis medieval, que era ti como conquistador tes que poñer os cartos, tes que poñer todo o que recibes é autorización, do que consigas tes que dar o quinto real, que sería como un IVA non máximo, un 20%, algo menos do que pagamos agora con a maioría dos produtos, pero sería sobre eses beneficios, pero esas concesións eran hereditarias. A monarquía empeza a considerar que, bueno, que é moito mellor que esa estrutura hereditaria vai consolidar poderes demasiado grandes, entón as leyes nuevas lo que plantexan é, entre outras cousas, acabas con este carácter hereditario desas concesións. Entón é o que provoca outra rebelión, que é a rebelión dos encomenderos, encabezada por Gonzalo Pizarro, que termina que a execución de Gonzalo Pizarro e o control pola coroa. Isto que vemos aquí agora é a visión desde un lugar chamado Sondor. Aí ao fondo está a cordillera de Vilcabamba, a Sierra de Vilcabamba. A Sierra de Vilcabamba é como un espacio que está detrás do río Apurímac, que é un grandísimo barranco e xenera unha fortaleza natural sagrada. Manco Inca, acabamos de ver que se rebelou, retirouse a Vilcabamba, refuxiouse ali, foi asesinado, entón seguiu o segundo Inca, que foi o seu fillo Sairi Túpac. Cando os españois terminan a súa guerra civil, empezan a plantexarse, bueno, vamos a resolver o problema de Vilcabamba. É un momento de debilidade, porque Sairi Túpac, o segundo Inca, é un neno, e o virrei envía a varias persoas a negociar, e entre eles Xoán de Betanzos. Ben, firman a paz, Sairi Túpac, e finalmente, cando Sairi Túpac morre, despois de firmar a paz, volve a levantar outro irmão, que sería o terceiro Inca de Vilcabamba, levanta a bandeira da rebelión, e Vilcabamba sigue a ser un foco de preocupación. Estaba moi próximo ao camiño entre Cusco e Ayacucho, o camiño principal de comunicación de Cusco ca costa, entón atacaban desde aí, pero sobre todo, como tiña ese carácter simbólico, os incas de Vilcabamba eran sempre a ameaza dunha nova rebelión, porque era a posibilidade de que de novo foran recoñecidos como herdeiros do Imperio Inca, do Tahuantinsuyo, o imperio das 4 partes do mundo, que é como se chamaba. Ben, entón empezaron as negociacións, onde vemos de novo apelidos de orixe galega, como Diego Rodríguez de Figueroa, como Gaspar Sotelo, e finalmente que ocorre? Tito Cusi acaba de firmar a paz, permite a entrada de frailes, incluso el mesmo bautismo, pero morre en circunstancias confusas. Entón, cando acaba de chegar o virrei Toledo, e aquí é onde temos de novo outro galego, Pedro Sarmiento de Gamboa. Cando o virrei Toledo conta con que está firmada a paz cos incas de Vilcabamba, esa paz incluso foi unha gran negociación, porque incluiu unhas concesións que tiña que autorizar o rei, e incluso mesmo o Papa tivo que autorizar a boda do fillo de Tito Cusi coa filla de Sairi Túpac, o que significaba en realidade concentrar a legitimidade e concentrar unha gran fortuna, pero o parentesco entre eles exixiu esa dispensa que se concedeu. O caso é que morre Tito Cusi, pechan as fronteiras, e o virrei Toledo entende que acaban de incumplir os acordos de paz e organiza un ataque. Ben, agora estamos no ataque. Este ataque é o que nos dá
a maior parte da información que nos levou a busca de Vilcabamba. Sabemos que o virrei Toledo ordenou o ataque, e este ataque retrata un pouco como eran as cousas en realidade. Vemos que son 250 españois, 500 cañaris. Os cañaris eran un pobo do norte que foran masacrados duramente polos incas e foron os aliados máis fieis que tiveron os españois. E 1500 incas da región de Cusco que eran partidarios dos españois, non partidarios da rebelión. Ben, entón, sabemos como se produciu o ataque, volveremos sobre iso porque iso é o que nos levou a poder localizar onde estaba Hatun Vilcabamba. Ben, este ataque sabemos que chegan os incas, os españois preparan o ataque final nun poboado chamado Pampaconas, que significa chairas en quechua, e despois avanzan polo río Pampaconas ata un lugar chamado Patibamba. Hai unha determinada fortaleza, hai unha emboscada, superan esa fortaleza, descansan en Marcanay, e desde ali, en 2 leguas, o sea, 10 kilómetros, o día seguinte, sen poder usar os cabalos, entran en Hatun Vilcabamba. Moi ben, despois da conquista, Vilcabamba, este é o primeiro mapa que se fai, como vedes non dan ninguna pista, son mapas, un mapa feito polos frades a efectos das súas planificacións, onde se preocupan de ver cales son os ríos, pero non hai unha referencia moi clara. E o territorio de Vilcabamba está, bueno, isto pongo de Mainique, pois ten paisaxes maravillosos, e despois o traballo cartográfico que se fai en ese tempo, sobre todo moi cuidadoso cas costas, moi cuidadoso nos portos. Como vedes aquí, vedes que son mapas en francés, a información sobre outros países eran, este tamén é francés, a información era un dos valores estratégicos nese momento entre os distintos imperios en conflicto, pero a cartografía centrábase con maior precisión sobre todo nos portos. Os portulanos eran máis precisos. Bueno, aquí vemos un mapa que é interesante, que é o mapa Oricaín. Este mapa é do século XVIII, é un gran mapa de toda América do Sur, e, sin embargo, mirando que, a pesar da data que aí vemos que a Vilcabamba se chama ainda Tierra de los Indios Infieles, y está representado también el Paititi como un lugar hacia el sur que é objeto de moitas exploracións. O noso amigo vai falar despois desto, así que ahora non entraremos no Paititi. Quero decir que a visión que quedou de Vilcabamba nese momento era a memoria do que pasou. Era un territorio esquecido, pero que se recordaba a rebelión. Ben, a busca de Vilcabamba empezou no século XIX. No século XIX, co romanticismo, empezou o interés polas ruínas. Entón, hai unha primeira identificación dun francés, un diplomático francés, que é Choquequirao, e despois establecese que Choquequirao non é Vilcabamba, veremos por qué. E en 1908 o máis famoso, Hiram Bingham, viaxa a Choquequirao e despois en 1911 fai o famosísimo viaxe no que chega a Machu Picchu. Chega a Machu Picchu e despois se interna no territorio de Vilcabamba, que, como digamos, é moi descoñecido. Bueno, sí que había xente vivindo en Machu Picchu. Estas son fotos de Hiram Bingham. Bueno, hai unha cousa curiosa, o feito de que en realidade Machu Picchu xa estaba en mapas. Se vedes aquí, este mapa é o mapa feito por Antonio Raimondi en 1870, ten a doble referencia o meridiano de París e o meridiano de Londres, que ainda non estaba definido cal predominaba. Bueno, pero é curioso, isto vai arrastrar vai ter moitas consecuencias despois. Fixadevos, por favor, que aquí estamos no meridiano 73, esta é a referencia ao meridiano de París, e aquí aparece como que o meridiano 73 está ao final do territorio de Vilcabamba. Vilcabamba sería isto.
desde o meridiano 73 hasta o meridiano 73.30, onde estaría Machu Picchu. Bueno, Bingham conta nos seus libros, que manexa o libro de Vilcabamba, o mapa de Machu Picchu, é dicir, que foi o gran divulgador, descubridor non tanto, en tanto que estaba representado. No 1908 empeza de novo o estudio dos propios peruanos sobre aquel territorio, fan este gran mapa, o primeiro gran mapa da zona, pero mirade que a zona de Vilcabamba como está, e falamos de 1908, é dicir, aquí está, todavía non está representado Machu Picchu, que está aquí cerca, e todo o interior está ignorado, só aparece o río Pampaconas, sí, o río Pampaconas que desemboca no río Apurímac. Moi ben, empezan as expedicións de Bingham, aquí estamos no meridiano 73, e no meridiano 73 empeza a ver que sí, que hai algo máis alá do meridiano 73, pero prácticamente se ignora. Bueno, estes son os itinerarios de Bingham, hai unha zona occidental que non estudia, e que ocorre? A representación real do territorio este. O río é así, o tamaño real, é dicir, estamos aquí nunha zona occidental que desaparecera na cartografía, pero aínda non o sabíamos. Nos anos 60, un norteamericano, un personaxe que máis ben aventureiro, profeta, fundador dunha religión, é o que chega, volve Espírito Pampa, e di que era Vilcabamba. Aquí estamos, seguimos ca representación parcial do territorio, porque aquí estaríamos de novo o meridiano 73 por aquí Espírito Pampa, este territorio non existe. Ben, entón, canto a realidade é que hai aínda unha montaña de máis de 5.000 metros e un río, pero vamos a ver como chegamos hasta ese punto. A partir da esta representación real, claro, non era fácil, porque non existía mapa ata o ano 1991. Este foi, 2001. Este, aquí na mitade, está o meridiano 73. Este meridiano 73, que representaba o mapa de Raimondi, que prácticamente acababa o territorio, aquí había un territorio que ocorre, que está despoboado, que é moi pobre, que este en río máis este está moi son vales moi profundos, cheos de montañas ao redor, e era difícil a cartografía. Ben, Vitkos é unha das poboacións xa coñecidas. Aquí está este territorio real, veremos como chegamos a él. Non temos Machu Picchu, coñecido por todo o mundo, Choquequirao, unha poboación importante ao sur, Espírito Pampa, coñecido desde esta época que o identificou Bingham, como vedes nunha zona baixa, esta é a liña de 4.000, e aquí esta poboación que veremos a ver como chegamos a identificar e manter que aí está Hatun Vilcabamba. No ano 97 partimos con Carmen Martín Rubio, a descubridora da crónica de Xoán de Betanzos, atopou outro documento no que daba unha indicación de como chegar a Pampaconas. Era un documento enviado ao virrei que indicaba como tinha que chegar á cidadela de Pampaconas, donde era o lugar para preparar o ataque final. E, seguindo, pasamos por San Francisco de Loitería e Vilcabamba, que é a poboación fundada por españois despois da conquista de Hatun Vilcabamba, e chegamos a este lugar. Este lugar, que é Pampaconas, que naquel tempo non había estrada, nen había electricidade, hoxe sí, había este campo que era coñecido como Aucaipata. Aucaipata significa Praza da Alegría, é o mesmo nome que tiña a praza de Cusco. A praza eran os elementos centrais das poboacións incas. Hai unhas zonas como restos de fortificación na parte superior, pero había algún morteiro, e esta base certifícase co arqueólogo que nos acompañaba que era unha estrutura, unha base con técnica de construcción inca de un usno, unha plataforma ceremonial. Seguimos naquel momento a viaxe a Espírito Pampa,
Bueno, chegamos a Espírito Pampa a cabalo e, por fin, no ano 2007, aquel usno de Pampaconas foi reconstruído. Que é un usno, unha gran plataforma ceremonial. As poboacións ou yactas incas non eran lugares onde vivira a maior parte da poboación, senón que eran lugares onde a poboación era convocada. A poboación era convocada ali, a maior parte da poboación era campesiña, vivía onde lle correspondera, e os nobres eran os seus servidores, vivían nesas yactas e convocaban a xente cando era necesario. Ben, esta identificación de Pampaconas nos deu, tamén o feito de chegar a cabalo a Espírito Pampa, nos deu dúas pautas. Unha, que Espírito Pampa non podía ser Vilcabamba, porque se nos chegáramos a cabalo como calquer viaxeiro sen dificultades, non era posible pensar que os conquistadores tiveran que deixar os cabalos atrás un día. É como pensar hoxe que un destacamento blindado deixa os tanques atrás e van caminando, cando era a súa arma principal, cando era o máis valioso e cando era ademais un motivo de honor entrar a cabalo. Así que, a partir de aí, iniciamos unha expedición partindo por un camiño que había superior por riba de Pampaconas, buscando referencias. Cales referencias? Pois toponimia, lendas, lugares especiais, por exemplo, isto, un penedo, bueno, un penedo especial. Os penedos teñen unha significación moi, moi especial no mundo andino. Son apus, ou son huacas, se son espacios sagrados. Este en concreto é o Apu Chacanticra. O Apu Chacanticra e outros lugares onde estamos buscando como recoñecer a lista de lugares que tiñamos na documentación histórica. Ben, tivemos, despois dun día, unha viaxe, vale, aparecían restos, aparecían algúns camiños incas que son moi evidentes pola estructura con escalonada, pero tivemos no último momento esta gran sorte, atopar esta muller coñecida como Doña Victoria Palomino. Esta señora acababa de baixar unha casa típica da zona, en este caso en concreto en Pampaconas, acababa de baixar a Pampaconas a vivir con un pariente e traía consigo unha historia misteriosa. Decía que viña dun lugar, todos consideraban aquel tempo moi alonxado, nin sequera o noso guía, que era un transportista que levaba todo o tempo recorrendo o territorio, non coñecía aquel lugar. Era un lugar que se chamaba Patibamba, vivía nunha zona que só vivían dúas familias, e unha vez un dos seus fillos subiu ao alto da montaña onde nunca subira ninguén e atopou uns muros antigos e apareceu unha serpe con cabeza de ouro. El levou moito susto e despois morreu. Estas historias confúndense sempre, cando morreu, cando pasou, despois do susto, que hai de verdade, que hai de mentira, que hai de historia para simplemente que o contratemos o próximo ano, pero había unha cuestión fundamental, que era o lugar de Patibamba, porque Patibamba era o lugar do último combate. Así que isto, como foi o ano seguinte, hubo que volver o ano seguinte para ver como era ese Patibamba. Entón, aquí temos, avanzamos ao ano seguinte, vamos hacia esa zona, despois dunha zona alta empezamos a baixar unha zona baixa, e cando chegamos a Patibamba vemos isto. E resulta que en Patibamba foi o lugar do último combate. O último combate está moi descrito. Cando había combate, xenerábanse todos os que tiñan unha participación destacada, xenerábanse un documentos que eran probanzas de méritos, donde con varios testigos se decía, pois non é máis certo que fulano de tal nese lugar subiu con un risco hasta non, e todos afirmaban que é certo. Entón é un tipo de documentos que adquiren unha veracidade enorme. Non é o mesmo alguén que fixo unha viaxe que ven contando que veu non sei que xente que participou ali nun combate e que hai 20 guerreiros que subiron e hai 20 que se describe. Bueno, pois este enfrentamento de Patibamba é que o exército vai avanzando polo río, recibe un aviso
de que hai unha emboscada. E no alto hai unha fortaleza en forma de media luna con 4 baluartes. E nas pendentes desa fortaleza hai montones de incas que teñen galgas, cantidades de pedras con galgas, é dicir, madeiras preparadas para poder retirar de forma que caigan as pedras sobre o exército. E ademais había 500 indios flecheiros da selva preparados para atacar o exército que nese momento, como o río é moi caudaloso, morrerían se se refuxaban nas augas porque serían arrastrados. Moi ben, decimos, pois encaixa todo. Seguimos avanzando, chegamos a Patibamba. Patibamba é todo ese valle. Solo vive unha familia ali. Esa familia, bueno, isto é unha pequena recopilación, quero decir, da cantidade de documentos que hai sobre este lugar, ¿no? Porque hai outros sitios onde pode haber referencias dun testigo, de alguén que lle dixo, é dicir, foi un acontecemento histórico dirixido desde a monarquía que xenerou moitos documentos. Ben, entón, provanzas. Esta é unha mostra das provanzas en méritos, ¿no? Estes documentos que permiten establecer as provanzas documentos de méritos normalmente están referidos a actos moi concretos, ¿no? Despois poden sumarse varias que son as que van facilitar este premio. Ben, entón chegamos aquí onde vivía só un campesino e nunca chegaran á parte de arriba. Coñecían a historia do fillo de Victoria Palomino, pero nunca chegaran arriba tampouco, e só hasta aquí, donde había unhas ruínas, que esas sí que coñecían. Esas ruínas chamábanse Marcana. E resulta que o que buscábamos era Marcanai. O sea, a identificación foron os días de exploración por toda esta zona. En este momento o meu guía está recollendo un mono que matou o fillo do campesino, que os comía despois, e atopamos, a parte de Marcanai, atopamos estos restos, moi poucos, andenes, pero este era o campesiño que vivía aí na zona, que lle levei unha reproducción da Torre de Hércules, expliqueille que era o apu principal da miña cidade, entón puso os seus lugares sagrados aí mesmo con moita reverencia. Ben, entón, cando volvimos a Cusco, despois deste recorrido, busquei e conseguín unha foto aérea do que fixéramos. E vin que fixéramos este recorrido e quedei convencido, aquí está Vilcabamba, porque viñamos por aquí temos esta fortaleza que efectivamente ten a forma de media luna, isto correspondía ao lugar do combate, aquí temos Marcana, que corresponde á descripción de Marcanai, e o último día chegan aquí. Entón, vendo esta estrutura estratégica, quedei convencido que estaba neste lugar. E, bueno, o ano seguinte volvimos, fixemos este outro recorrido, e aquí é onde efectivamente atopamos no alto que había este cerro Llanaorco, o Cerro Negro, e aí atopamos distintos restos incas. Ben, entón, xa temos foto aérea, esta estrutura do lugar, e conseguín, esa no 2002, o apoio de Discovery Channel, como vedes aí, hai 64 mulas, aínda que non están todas nas fotos, foi unha tremenda expedición, e fomos ali cruzando o río Pampaconas con este equipo norteamericano e empezando a facer aí a limpeza, pois este lugar caminábamos por riba del, como vedes, apareceron aí algo e aparece algo máis, e o que había é isto, un edificio. É dicir, isto dá idea de cal é a densidade da vegetación que temos na zona. Este Wilber Bolívar foi o arqueólogo naquel momento, actualmente profesor da Universidade de San Antonio Abad, e mesmo o decano nacional do Colexio de Arqueólogos do Perú. Ben, atopáramos este lugar que el identificou como a residencia dun sacerdote que estaría cuidando un ídolo que debería estar aquí. Fomos alá, como vedes aquí o camiño, e atopamos aí, efectivamente, había unha grieta, esta pedra plana, que a máis tiña unha abertura ao sol,
e coincidía ca descripción do lugar onde estuvo Punchao, a figura máis valiosa capturada polos españois en Vilcabamba. Punchao xa estaba no Coricancha, no Templo do Sol en Cusco, e cando os españois foron retirando todo o ouro que había, fixeron desaparecer Punchao. Representa unha figura de un neno en ouro, de un neno tamaño natural en ouro, que tiña no seu corazón, guardaba cenizas do corazón dos incas mortos. Punchao foi enviado a España, sabemos que o pudo contemplar Felipe II, e, bueno, que despois foi fundido, como se facía ca maioría do ouro. Ben, entón, bueno, naquel momento casualidade apareceu na parte, o certo é que, bueno, cando chegou aquel momento, bueno, a min tocoume entrar aí naquela grieta, entrei cunha certa aprensión, porque, bueno, por ali hai algunhas serpes venenosas, non todas igual de activas. Bueno, este é unha jergona. Entón, entrei ali dando paus, porque, claro, non leva as pernas protegidas, pero se tens que entrar en algún sitio onde pode estar unha serpe por la parte arriba, é diferente, porque se te chega a morder unha orella no pescozo, bueno, está a cousa peor. Apareceu xustamente, ademais a serpe, Amaru, leva o nome de Tupac Amaru, o último inca, apareceu xustamente nese momento. Ben, hai zonas, aquí estamos descendendo, como vedes, hai zonas moi complicadas, porque hai árboles que crecen sobre os restos dos seguintes árboles, que é o máis inquietante cando hai que pasar por estes sitios, por esta mesma razón que os dixen. Bueno, e seguimos explorando toda a cuchilla daquela montaña e atopamos que había distintos restos de escaleiras. Naquela non tivemos ata un helicóptero para apoiarnos no regreso. Fixéramos este recorrido. A boa noticia é que atopáramos restos incas, a mala é que non había unha cidade. Entón, que había que facer? Seguir, e por donde? Porque es que resulta que aquí había un campesino que nunca chegara aquí, hai outros campesinos aquí, pero ningún entrara por esta zona. Non había ninguén que coñecera todo isto. Así que, paciencia, decidimos volver ao ano seguinte por unha zona alta, coincidiu unha nevada, por aí pasamos, e atopamos de novo máis escalinatas, e con todo este grupo de xente que é da comunidade de Totora que nunca chegaran a esta zona, aquí empezamos a ver o Nevado Choquesafra, que é reconhecido como Apu principal, incluso de xente que non o ve. Apu principal ou montaña sagrada, e se o ano pasado, o ano anterior, os anos anteriores fóramos por aquí abaixo seguindo o río Pampaconas, a baixar por isto, agora vamos a ir por aquí arriba para chegar a este mismo lugar, recoñecendo o que foi o Camiño dos Fuertes. Os españoles avanzaron un grupo principal polo río Pampaconas e un grupo menor pola parte alta chamado Camiño de los Fuertes. Aquí temos o Nevado Choquesafra en toda a súa majestade, e nese recorrido atopamos de novo esos restos, baixando, aquí vemos escaleiras, é dicir, que estamos atopando que un territorio totalmente despoblado, había unha densidade de restos moi grande. Isto é un almacén, isto non é derrumbe, son pedras talladas, preparadas para a construcción. Ben, entón, isto é aquelo que víamos desde abaixo, Huayna Pucara, aqueles 4 baluartes en forma de media lúa, pois agora estamos pasando por esos 4 baluartes que son verdadeiramente moi complexos, e donde había unha gran pared que tiña 200 pasos de largo e 2 de ancho, que aquí temos, e unha grieta pola que só cabía un hombre, según la descripción de las crónicas. Así que era a reafirmación de que estábamos no bo camiño, pero o camiño aínda iba a ser máis largo do que pensábamos. O caso é que volvimos ali, quería entrar por aquel desfiladeiro que non fomos capaces de entrar porque chovía. 2005, Estrella Galicia, en vísperas do seu centenario, pois foi xenerosa, financiounos unha expedición de novo, e agora aquí cae unha mula ao río que estamos recollendo. Que estamos facendo agora? Tratar de entrar por aquí, pero o problema era que ningún campesiño entrara.
Só había un que o intentara, fixera unha ponte, despois varias pontes por aquí, pero viu que non lle compensaba para buscar vías de cultivo, así que, bueno, axudounos, estamos aquí tendendo esta ponte sobre os Pampaconas e remontando o río, facendo distintas pontes, ata que chegamos por este lugar ca sensación verdadeira de sitio inexplorado. Como vedes, éramos unha expedición dunha certa entidade e aí a buscar a cegas, a facer percorridos por la ladeira, buscando, atopando eso, donde había formacións, estructuras de pedra non naturais que tiñan un sentido. Entón atopamos andenes, bastantes andenes, que son os andenes socalcos, son organizacións de pedras para conter a erosión e para facer cultivos, pero que ademais para eles teñan outro sentido, porque había andenes sagrados donde o que se cultivaba tiña un valor sagrado, que serían os lugares reservados pois para determinados cultos religiosos ou para os reis. Ben, entón, seguimos atopando, aparte desas bellezas, pois aquí 34 andenes en esta zona, outra zona de andenes, pero claro, é unha expropiación básica que a limitación desa cantidade de... Bueno, aquí estamos volvendo ao ano seguinte, un derrumbe na estrada, cousas que ocurren ali con certa frecuencia, por cai, unha exploración nunha cova que hai nunha parte alta, e nesta ocasión tivemos Estrella Galicia patrocinou 2 becas de estudiantes de arquitectura, unha de arqueoloxía e tamén estudiantes dos estudiantes de Cusco, da Escola de Arqueoloxía, e seguimos facendo ali bueno, aquí estamos levando, como vedes, un cordeiro, unha solución para levar as proteínas caminando. Ben, entón seguimos atopando distintos restos, pero o que necesitábamos era atopar o núcleo. Nos sabemos que o núcleo de Hatton Vilcabamba tiña entre 300 a 400 vivendas, pero que había un espacio que está descrito como de unha legua que o que incluía toda a zona de andenes, toda a zona rural. Ben, destes informes conseguimos esta declaración. Destes informes e destas primeiras excavacións conseguimos que se declarara Patrimonio Cultural da Nación todo este conxunto de sitios que non estaban identificados. Pero unha cousa é a declaración e outra conseguir a excavación, que é máis complicado. Volvemos no 2007, estamos aquí en Marcanai facendo unha tumba que xa estaba saqueada, facendo aí un recoñecemento. Isto é un mortero, é dicir, unha estrutura para moer grano que eles tiñan centralizado. É unha das formas de evitar roubos, probablemente, era que todos tiñan que ir moer o grano a determinados sitios. E aquí temos a estrutura do que estamos buscando. Ben, vou adiantar porque senón, como vedes, este é o recorrido do val de Lugar Grande, o único topónimo español que se conserva na zona, con cataratas, espacios moi interesantes. En 2008 conseguín o apoio da Axencia Española de Cooperación Internacional. Por ali os ríos son moi sanos, son ríos que acaban de sair prácticamente dos nevados, hai pesca, auga moi limpa, e fixemos, a Axencia de Cooperación Internacional, a ECIT, aprobou que esa excavación contribuiría a mellora da calidade de vida da poboación nunha zona moi empobrecida, unha zona ademais afectada pola violencia. Ben, entón, seguimos traballando aquí, estes 2 arqueólogos, un deles é profesor, e atopamos un espacio donde aparecían 2 recintos
En principio parecía un foso, parecían dos recintos e pola súa ubicación que despois mostraremos, pensamos que a Casa do Sol. Que é a Casa do Sol ou a casa tamén residencia de Tupac Amaru, que é o lugar onde ademais permaneceu despois despois da conquista permaneceu durante uns anos un grupo de militares españois hasta que finalmente o abandonaron. Ben, entón esta fixemos a parte desa proposición 3 excavacións, como vedes con bastantes limitacións. Estamos facendo aquí a excavación, atopamos no piso de ocupación cuberto de ceniza, de madeira queimada, que corresponde ca historia que foi queimada Vilcabamba antes do seu abandono. Aquí estamos o piso ecológico e sobre ela o piso de ocupación. Estos recintos identificados como recintos incas, aínda que circulares, que aunque en moitos sitios a estrutura principal ou máis común é cuadrada, pero aí é máis a circular. Ben, entón conseguimos facer esta excavación de 3 sen facer a excavación exterior. Como vedes, a capacidade, a potencia da vegetación aí é moi grande, son necesarios máis estudos. Uno de entre que apareceu cerámica fragmentada, debe haber máis fora. Apareceron rasgos de destrucción intencionada que son coherentes co feito de que cando o exército abandonou aquel sitio tiña que procurar que non servira de novo para unha rebelión, da mesma forma que se desmochaban os castelos na Europa medieval. Ben, entón aquí estamos collendo estas evidencias, deixando agora a excavación rematada, estáse protexendo con plástico, porque senón cando empece a chover os muros desaparecen. E aquí había o nevado a Pucho que Xafra visto desde o avión. Ben, como aí en Vilcabamba foron entronizados 3 incas, eu estaba seguro de que o Apu principal era Choque Xafra. Eu pensei que o normal é que houbera rituais de Capacocha o Apu. O ritual de Capacocha era un ritual que consistía na ofrenda de vidas, maior ofrenda a sangre, a vida humana. Entón, o ritual de Capacocha consistía en que se lle daba a algúns o gran honor, algúns notables o gran honor de unha forma de emparentarse co Inca, ofrecendo algún dos seus fillos ou fillas para o ritual, que iba a ser o Apu. Entón, estes nenos e nenas, eran vestidos con grandes ropas moi valiosas, e, bueno, se iban levando, recibían homenaxes. Entón, construíanse unha serie de usnos ou plataformas ceremoniais, non tan grandes como a de Pampaconas, e que eran de reunión do pobo, pero, digamos, usnos, construcción de pedra, que iban sendo obxecto de distintos rituais ata chegar á cumbre do nevado. Chegando a ese lugar, ese neno ou nena era narcotizado, e despois ou se estrangulaba ou era dándolle un golpe na cabeza se mataba e se ofrendaba o Apu. Esta existencia Capacocha, que non foi mencionada, por exemplo, por Garcilaso, que como Garcilaso Inca, que lle interesaba unha certa dulcificación da cultura inca de cara á visión cristiana, porque el quería, bueno, como descendente da nobleza inca, interesaba esa visión. Sí que foi probada a partir da crónica de Xoán de Betanzos. Xoán de Betanzos, na súa condición de coñecedor do quechua, que pode relacionarse con toda a súa familia a través do matrimonio con Angelina Yupanqui, despois chamada Cuxilma Iogyo, despois do bautizo
transforma en Angelina Yupanqui, sí fala desos rituais da capacocha, dos que apareceron xa evidencias arqueolóxicas. Non tantas en proporción o número de capacochas que hubo, pero, bueno, seguramente a todo o mundo lle soa a momia Juanita. En Arequipa está o Museo dos Rituais Andinos, donde se centraliza isto. Que ocurre? Por que apareceron menos? Pois posiblemente porque as condicións do sacrificio eran complicadas, porque hubo guaqueo, porque esas momias, bueno, non eran momificadas únicamente polo frío, non? Porque non se producía tal de momificación. Bueno, entón estamos indo cara ao Choque Safra, que neste momento agora estamos indo pola zona sur da sierra, e a zona sur da sierra e a norte son totalmente diferentes. O aire dominante ven do Amazonas, entón fai que toda a zona norte sexa moi húmeda, en cambio a zona sur, ese aire húmedo solta nos nevados, queda en forma de neve, e a zona sur, como vemos, é totalmente diferente. Hai algunhas zonas onde hai a Pulla Raimondi, como sabedes que a Pulla Raimondi é a planta máis alta do mundo, foi descoberta por Antonio Raimondi, identificada por primeira vez. E pasamos, bueno, chamase Otaña, ata chegar a un lugar, de novo, bueno, despois vemos nun mapa, o caso que chegamos agora sí ao Choque Safra, pero xa non, en este caso non estamos vendo o Choque Safra como aquí, como de cando fixen a foto, senón que nós chegamos por aquí e descendemos por este lugar ata chegar á base do Choque Safra. A base do Choque Safra, e desde aí organizamos cun equipo de bombeiros e amigos alpinistas a escalada do Choque Safra, onde pensamos que ninguén subira nunca, porque non había referencia. Ben, o caso é que a sorpresa foi que xusto cando chegaron arriba atoparon unha lata que acreditaba que 20 anos e un día exactamente antes un alemán en solitario chegara arriba. Bueno, pero o que sí que atopamos evidencias da capacocha, é dicir, neste lugar alineado entre a cumbre e alineado co núcleo de Jatun Vilcabamba, o que hai estos son dous usnos ceremoniais. Aquí están. Entón, algún sitio como este que parecía unha especie de unha pedra posta sobre outros baleiro, é dicir, aí hubo algo pero desapareceu, e despois algúns lugares con pedras gravadas, como isto, que representa como unha escada imposible. Ben, seguimos as expropiacións. Este é un oso andino, especie en extinción, que hai por ali, nese caso é pois, un campesiño que o matou. Ben, entón, con todo este grupo, aquí agora facemos unha recopilación do feito. Por aquí é por onde chegamos por primeira vez, onde vimos Huayna Pucara, onde está Marcanay, onde está Llana Orco, e aquí o conxunto de centros, de lugares que atopamos no que pensamos que é Jatun Vilcabamba. E aquí no punto o extremo onde está a estrutura que pensamos que é a Casa do Sol. E ademais desde aquí hai conexión visual coa Choque Safra, o que reforza toda a estrutura, e aquí están as ruínas de Rumihuasi, este usno entre a cima e Jatun Vilcabamba. Aquí, vedes, estos son os identificados que teñen esa cadencia dentro desa meseta inclinada, toda esta densidade, pero aí son 35, pero partimos da base en función da estrutura de que aquí debe estar os 300 ou 400 coñecidos. Con zonas de andenes que a extensión é unha suposición,
porque non está, e aquí está a Casa do Sol. Ben, esta é a visión desde outro lado, a visión desde Llanaorco deste lugar, desta Casa do Sol, onde se estenden este outro conxunto de recintos. Fixemos un carbono 14 sobre unha das madeiras que atopamos desta estrutura. O carbono 14 atopou, deunos este dato moi interesante, que era que nos remitía a que a antigüedade correspondía a 1290 cunha variedade, 1250 cunha variación de 20 ou 30 anos arriba a baixo. Eso que nos indicaba, e isto convivía con muros de factura inca e algúns fragmentos de cerámica inca. Isto o que nos indica é que estaban reutilizando unhas estruturas que tiñan unha antigüedade. Do mesmo xeito que... Por qué? Porque un carbono 14 dunha madeira queimada non dá cando foi queimada, dá cando foi cortada. O que dá o carbono 14 é a antigüedade de cando o ser vivo morreu. Nun caso dunha madeira queimada non nos dá cando se queima, dá cando foi cortada a madeira realmente. Entón, ese incendio posterior, probablemente en época inca, dunha madeira que tiña cento e pico anos antes. A que se sitúa isto? Bueno, hai os períodos anteriores aos incas, había un período coñecido ali como Imperio Intermedio Tardío, donde hai distintos estados, distintos pueblos que teñen a súa independencia. Entón, prodúcese nese momento, a partir de aí é cando se produce unha expansión dun grupo chamados os chancas, que é un grupo culturalmente atrasado, cunha cerámica bastante pobre, pero moi belicosos, e que construen circular en zonas altas. Entón expándense por este río, que é o río Pampas, cortan o Imperio Wari, que era anterior, e expándense e entran en conflicto cos incas, que estaban empezando apenas a crecer. Entón, a partir deste conflicto, deste enfrentamento dos chancas en expansión cos incas que están nacendo, é cando se produce un acontecemento de grandísima importancia, que é o que se chamaba a batalla de Yaguar Pampa, ou Chaira de Sangue, que é coñecido ali, que é onde un pequeno líder inca chamado Pachacute consigue agrupar a unha serie de povos que están unha serie de povos independentes, todos, polo medo os chancas, admiten o liderazgo de Pachacute, que a partir de aí Pachacute derrota os chancas e empeza todo ese proceso que transforma un pobo e que prácticamente ocupa solo parte do val de Guatanay nun imperio que se estende, porque a expansión é entre Pachacute e o seu fillo. Foi unha expansión rapidísima. E tenemos en conta que a batalla de Yaguar Pampa está situada en 1430, 1430, e 100 anos despois é cando chegan os españois, en 1530. É dicir, é un imperio que se produce unha expansión en 100 anos, realmente. Ben, nese momento nos temos identificados estes sectores arqueolóxicos neste entorno, o mapa do distrito de Vilcabamba está así. Aquí está Hatun Vilcabamba, está ubicado neste lugar, que é unha zona despoboada que corresponde pertenece a toda unha comunidade campesina, pero de moi pouca poboación. Entón, presentamos un proxecto, aí publiquei o libro que podedes ver neste lugar, ubicamos Vilcabamba neste lugar, e unha vez que coñecemos a ubicación de Vilcabamba, atopámonos cun curiosísimo e inesperado paralelismo. Resulta que está exactamente a mesma latitude, pero cando digo exactamente é que é unha diferencia de menos de 300 metros de Machu Picchu. É a mesma altitude. E entre os dous aparece outro, aquí temos a nosa
reconstrucción aparece outro paralelismo curioso que agora veremos. No 2011 presentamos un proxecto de novo que a Axencia de Cooperación Internacional para excavar a Casa do Sol. E, bueno, como podemos ver, aínda que me parece que non se le ven, pero que a conclusión se reafirmaría a idea de que se ha localizado os primeiros restos de Vilcabamba la Vieja, Vilcabamba la Grande o Jatón Vilcabamba, siendo necesario realizar nuevas excavaciones. Un momento de gran felicidad, pero la felicidad nunca es completa. Entón resulta que en ese momento prodúcese unha declaración de estado de emerxencia nesa zona. Hai remanentes formados por antigos membros de Sendeiro Luminoso que establecen unha alianza con narcotraficantes e se producen ali varios ataques terroristas na zona coñecida como Brain, o caso en concreto en Vilcabamba tamén, o caso que se declara estado de emerxencia e se proíbe o acceso a aquel territorio. Nese momento, xa que non podíamos acceder aquí a este territorio, bueno, pois que quedou? Pois consolarse completando as exploracións pola zona. Entón, diseñei unha ruta así. Esta ruta de unha maneira de promocionar a zona que era totalmente descoñecida, esta zona que eu coñecía, pois promocionei esta ruta, inventeime unha ruta que, como ademais era a miña expedición número 15, era ano Xacobeo, pois chameille Ruta 15, Xacobeo Vilcabamba, e hai zonas de gran belleza, como podedes ver. Bueno, 2015 tampouco podíamos ir aí, pero entón non podíamos chegar a esta zona de Vilcabamba, pero había moito máis que explorar dentro de Vilcabamba. O macizo Pumasillo. Pumasillo significa garra do puma. A garra do puma, o macizo, ten dúas partes, que a garra de xelo, que é un nevado de casi 6.000 metros, e unha zona que é unhas garras rocosas. Bueno, animei a dous grupos de alpinistas para ir ao Pumasillo. O Pumasillo fora escalado nos anos 30 por este grupo de valientes estudiantes de Cambridge e aí unha montaña moi difícil. Esta é a garra do puma, a garra de roca. Entre os dous forman este macizo que ten este mesmo nome e ten toda esta forma simbólica, toda esta forza simbólica. Entendamos que para nós as montañas son lugares aos que se sube. No mundo andino as montañas son deidades, non son residencias de deuses, son deidades elas mesmas. É dicir, non é por qué? Pois porque de partida é de onde ven a vida, porque ven a vida, porque ven a auga, e a partir de aí son obxecto de invocación, etc. Bueno, pois conseguiron o grupo que escalou o Pumasillo, conseguiu a escalada, e a garra de xeo non foi posible, había demasiados derrumbes. Ben, entón, aquí estamos vendo Choque Safra, ao fondo, por aquí está Jatón Vilcabamba, e chegamos a ver a consideración do que o descubrimento é unha cousa, o descubrimento arqueolóxico, a excavación, que é unha cuestión pendente, e outro, o análise do significado de todo eso dentro do contexto dos incas. O feito de que estamos atopando que Machu Picchu, sabemos que foi construído por Pachacute, que pediu que aí fora enterrado o seu corpo, e foi coñecido polos españois, por Diego Rodríguez de Figueroa en 1565, o sea, estas historias de que os españois non o coñeceran é mentira. A realidade é que sí, de feito, isto foron zonas que quedaron despoboadas, hai documentación, o que pasa é que non tiña, a arqueoloxía non era o que máis lles interesaba. E atopamos que temos este eixo entre a Serra de Vilcabamba, un eixo entre Machu Picchu e Jatón Vilcabamba, un eixo sagrado, e despois temos outro eixo que é o eixo comercial,
entre Espírito Pampa e Choquequirao. Espírito Pampa, o lugar de contacto ca selva, eso que significaba o lugar polo que chegaban determinados produtos moi valiosos, como eran as plumas. Teñamos en conta que para os incas o ouro non tiña valor, tiña moito valor as vestimentas. O ouro era ceremonial. Pero había moitos elementos que procedían da selva, que a selva para eles era algo totalmente alleo ata que chegaron ali. É dicir, os incas son inicialmente un pobo que vive na parte alta, que non se moveu de aí, e que a partir do empeza a expansión no 1430, con Pachacútec empeza a tocar a selva, pero é despois de Pachacútec cando verdadeiramente entran e se internan levan animais selváticos a Cusco. Para eles é un descubrimento. Bueno, aquí temos Machu Picchu, que ten o seu apu principal ao sur, que é o Apu Salcantay, e Hatun Vilcabamba, que ten o seu apu principal ao suroeste, que é o Apu Choquesafra, pero que ten ademais, aí vedes abaixo, Chontahuilca. Bueno, pois o Chontahuilca é o apu femenino. Un apu ten esposa. Un apu, os principais son masculinos, sempre son montañas que teñen unha estrutura máis apuntada, e normalmente hai un apu xeralmente máis redondeado próximo que a súa esposa, o seu apu femenino. En este caso é o Chontahuilca. Eso non é algo que veña dos documentos, é algo que actualmente o saben os campesinos. Os campesinos fan as súas ofrendas a cada un dos apus, que son perfectamente coñecidos. Isto é Vidcos. Bueno, hai outro dato interesante, vos falaba de... 5 minutos. Como estamos de tempo? 5 minutos. Vale, xa brevio. Os falaba de que con Tito Cusi se firmou a paz, esa paz que permitiu a evangelización. E onde se foi a firmar? Pois se foi a firmar en Acobamba, que elixiu Tito Cusi. Acobamba está aquí, ao pé do Apu Choquesafra. Entre o Apu Choquesafra e o Apu Chontahuilca, é dicir, elixe unha forma de legitimación dese acordo. Aquí vemos desde Acobamba o Apu Choquesafra visto polo sur. Bueno, entón, é un mundo cheo de testemunhas desta cultura, donde aparecen estruturas misteriosas. Aquí vemos en concreto Yurarrumi, unha pedra tallada. Para eles a talla, a relación ca pedra tamén era máxica, é dicir, o feito da talla facíase normalmente buscando unha lógica de que non ten ferramentas moi fortes, porque, vamos, non tiñan ferro, pero si traballaba moito con pedras de pirita e ferro, con percusión, pero tamén buscando os puntos débiles, entendendo que esos puntos débiles de la pedra era como que a pedra o quería, ¿no? Bueno, Virrei Toledo é o home que dirixe o ataque final a Vilcabamba e que ten como home de confianza a Pedro Sarmiento de Gamboa. Cando decide o ataque final a Vilcabamba, encarga a Pedro Sarmiento de Gamboa como alférez real que poña aí o pendón, que levante a ocupación, e despois tamén é o encargado. Hai 12 persoas que persiguen a Tupac Amaru, o que Martín de Loyola é o que aparece como capturador, pero Pedro Sarmiento de Gamboa tamén intervén. Isto é ao oeste de Vilcabamba, ao oeste do Apu Choquesafra. Hai tamén unha estrutura de usnos orientados cara ao norte. Ben, situación actual, pois esperamos resolver este ano. Conseguimos que mesmo o ano pasado o Ministerio de Cultura aprobou un proxecto de excavación, finalmente o anulou, non o dotou presupuestariamente,
Este ano eu estuve ali invitado, presentei investigación no Congreso da República en 2 universidades e tamén mesmo en Puquiura, e pediume ademais que fora a comunidade campesiña de Totora. A municipalidade, a comunidade campesina apoia a de excavación, a municipalidade chegou a aprobar un proxecto de excavación e veremos se o ano que ven podemos conseguir poñelo en marcha. Isto foi o que fixe por lo de agora o Capañán, o organismo que construe os caminos incas, estes 2 proxectos, pero non chegando todavía a Vilcabamba, que está aquí, así que é unha tarea, como vedes, longa, estamos avanzando, pero o traballo é lento e exixe moita paciencia. E nada máis, este é un resumen de toda esta historia e, como vedes, é unha investigación un pouco longa. E moitas gracias.